A comezo deste curso escolar, en setembro de 2018, xurdiu a idea dun proxecto educativo que culminou no documental que agora presentamos. Un grupo de alumnos e alumnas de 2 institutos de educación secundaria, o Cosme López Rodríguez de Arrúa e o Lauro Olmo do Barco, comezamos a facer un estudo sobre os restos romanos na nosa comarca de Valdeorras. Tratábase de facer un traballo de campo, de investigación directa, que nos abría a porta a imaxinar como sería a vida das nosas vilas naquela época. O que non podíamos prever daquela era que a investigación nos ia levar por camiños descoñecidos por nós ata entón, e que farían esta viaxe polo noso pasado moito máis apaixoante do que contábamos a comer. Nin tampouco imaginamos que íamos aprender a mirar o patrimonio cultural do que aínda disfrutamos con outros ollos e a lamentar a perda doutra boa parte deste, e que ata agora nin sequera sabíamos que existira. Así, decidimos filmar e fotografiar os restos romanos que aínda quedan na zona, e investigar sobre os mesmos, consultando todas as fontes ao noso alcance, tanto humanas como bibliográficas. Puxémonos mans á obra, planificamos as distintas fases da tarefa e comezamos a organizar as saídas para facer as grabacións e as distintas entrevistas. Pronto caemos na conta de que, cada vez que abríamos unha liña de investigación, as posibilidades multiplicábanse e o proxecto ia medrando, tanto en tamaño como en interese. A maior parte das grabacións fixo a Silvia, que cargou incansable coa súa cámara e o trípode por todos os lugares percorridos, mentres os demais recollíamos os audios e facíamos as fotos cos nosos móviles, que en ocasións xa protestaban polo exceso de peso nas súas memorias. Redactamos textos, consultamos bibliografía, realizamos entrevistas e pasamos moitas horas ordenando o abundante material recompilado. Fixemos varias saídas pola rúa, o Barco e a súa contorna, e fomos incluso ata Astorga, a capital da zona en época romana, para documentarnos e obter material fotográfico e filmado. O certo é que chegamos a reunir moito material entre grabacións, fotografías e artigos de prensa. Falamos tamén con moitas persoas que aportaron datos imprescindibles para o noso traballo e aos que lles estamos infinitamente agradecidos e que iremos detallando ao longo do documental. É verdade que nos esforzamos, aínda que tamén houbo moitos momentos divertidos durante todo o proceso, pero tamén é certo que non somos profesionais e que nalgúns casos o resultado final non ten toda a calidade que nos gustaría. Nos confíns do Imperio Romano, no noroeste de Hispania, atopábase Galaequia, nome que no século III despois de Cristo, en época do emperador Diocleciano, recibiu o territorio que había de ser Galicia. A Galaequia, máis extensa que a nosa comunidade actual, estaba dividida en 3 demarcacións territoriais denominadas Conventus Iuridici, con cada en súa capital: Lucus Augusti, actual Lugo; Brácara Augusta, na actualidade Braga; e Astúrica Augusta, hoxe Astorga. Estas 3 importantes cidades estaban unidas por calzadas, as vías romanas, que serviron de base en moitos casos para o trazado das nosas estradas actuais. A Vía 18, máis coñecida como Vía Nova, unía Brácara e Astúrica, atravesando a actual provincia de Ourense. Era unha calzada importante na época, debido, en gran parte, á riqueza aurífera da zona e á necesidade dos romanos de transportar tan prezada mercadoría. Esta calzada, que conserva numerosos restos arqueolóxicos debido ao seu paso por zonas pouco urbanizadas, pasa por algúns lugares da comarca de Valdeorras, traendo consigo a inevitable romanización ás nosas terras. Nós comezamos agora unha viaxe ao pasado, intentando coñecer un pouco mellor a pegada que os romanos deixaron na nosa comarca. Pero non é a nosa pretensión facer un estudo arqueolóxico exhaustivo sobre todos os restos romanos da zona, senón únicamente achegarnos àqueles aos que tivemos fácil acceso
e estudalos como mostra representativa dese gran patrimonio arqueolóxico do que gozamos. Comezamos por fin o percorrido na procura das pegadas da romanización na nosa comarca. Nesta primeira saída, o alumnado do Cosme López desprazámonos ao barco, onde nos agardaban as nosas compañeiras do Lauro Olmo para comezar o traballo de campo. Xa todos xuntos e baixo unha intensa chuvia, achegámonos á igrexa Santurso, ubicada nun barrio de Millarouso, e na que se atopa unha área romana dedicada ao deus Baco, baixa a denominación de Libero Patri. Un dos moitos atrancos que tivemos que sortear ao longo da nosa investigación foi o de facernos coa chave da igrexa, que habitualmente permanece pechado ao público e a que tivemos acceso grazas á amabilidade de Bea, profesora do Lauro Olmo e veciña de Millarouso. A existencia desta área estaba documentada por algúns historiadores, aínda que non existía a certeza absoluta de que se atopase neste lugar. De xeito inesperado, cando se separou o altar maior da igrexa debido ás novas normas da liturxia, apareceu incrustada no muro que soporta o retablo, tal e como recolle un artigo xornalístico ao que tivemos acceso. Resulta curioso ver este antigo altar romano situado detrás do altar cristián, nun lugar tan destacado da igrexa, especialmente polo feito de estar dedicado a Baco, o deus romano do viño e do teatro. A dedicatoria da ara precisamente a este deus serviulles algúns estudosos como argumento para soster que xa dende a época romana se cultivaban as vides por estas terras. Na cara frontal e única visible da ara pódese ler en latín Libero Patri Gaius Betius Felicio, o que quere decir que Gaio Betio Felición lle dedica a ara a Libero Patri, o deus Baco. Despois de visitar a igrexa de Santurso, dirixímonos ao edificio do Consello do Barco, onde se atopa outra ara romana, neste caso dedicada ao deus Tileno. Para a nosa sorpresa, a ara estaba tapada cun plástico, de xeito que, se non soubésemos que estaba ali, nunca poderíamos sospeitar que o que ocultaba ese envoltorio era unha peza arqueolóxica desa natureza. Destapámola con cuidado e observamos a inscripción que está gravada na súa cara frontal, neste caso máis ampla e detallada que a da ara de Libero Patri. O texto gravado na pedra, escrito coas abreviaturas características deste tipo de inscricións, pódese ler con bastante claridade. Di que un tal Quinto Xulio Tirón lle dedicou esta ara a Tileno, un deus local cuxo nome se identifica co do monte Teleno. Quinto Xulio Tirón. Tiro en latín significa soldado, recluta, entonces non quere decir que esta persona fose un recluta, pero sí que é mellor, si ten ese sobrenome, pois él ou alguén da súa familia, pai ou avós, pois a mellor sí que pertenceu ao exército. Non sería raro porque aquí aparecen, de feito, outras inscripcións relacionadas con soldados. Entón, e despois o nome do deus aquí, bueno, é difícil de ler, son unhas cousas que é difícil de ler porque está bastante machacado, pero ademais é un deus menos coñecido que aquel. Aquel era Líbero, era Baco, é un deus moi coñecido. Este é un deus máis local. Aquí o que pon falta a T, espero vemos que hai unha T porque ten aquí unha pequena muestra que indica que había unha T, e aparte porque coñecemos este nome por outros testimonios. Entón, Tileno, é o que pon. Quinto Xulio Tirón, e isto é nativo, para Tileno. Tileno é un deus da comarca, non só de Valdeorras, tamén do Bierzo. Coñecedes o Monte Teleno, sona vos o avión dos Guigurs, o Monte Teleno, sona vos tamén? Sí. Bueno, unha montaña que hai aí no Bierzo, moi cerquiña, e se supón que sería, bueno, pues como facían os antigos, como moitas veces asociaba os elementos da natureza,
pues con divinidades. Entonces esa montaña sería un pouco como a representación deste rey. Na parte inferior da ara aparece a abreviatura dunha fórmula habitual neste tipo de dedicatorias, VSLM. En moitos altares é VSLM, tamén separados con las marquillas para que se vexa que son palabras distintas. É unha abreviatura, unha fórmula latina que dice votum soluit, é dicir, punto suyo cumpliu a promesa. Votum significa en latín promesa, de aí ven a palabra boda, por exemplo. Entón, cumpriu a promesa, livens, de boa gana, voluntariamente, sen que ninguén o forzase, e N é nerenti, o mérito, é dicir, para o Deus este que merecía esta ofrenda, as ofrendas que iban a facer aquí, a depositar aquí. Esta ara foi atopada en Viloira no ano 1970 por un grupo de arqueólogos afeccionados de Valdeorras, chamados os escarbadores, na zona onde se supón que puido estar localizada unha vila romana. Durante algún tempo estivo exposta no local do barco no que os escarbadores reunían todas as pezas arqueolóxicas que ían atopando nas súas excavacións, debido á inexistencia dun museo ou sala de exposicións en toda a zona. O achado foi recollido por Fermín Bouzabrei nun estudo sobre esta peza, publicado en Cuadernos de Estudios Gallegos, e do que se fixo eco a prensa local do momento. O propio Bouzabrei achegouse a Valdeorras para visitar os restos arqueolóxicos da comarca, acompañado por algún membro do citado grupo dos escarbadores. Xa de volta das vacacións de Nadal, levamos a cabo a nosa segunda saída conxunta, esta vez pola zona da Rúa. En primeiro lugar, dirixímonos cara a Rúa Vella co obxectivo de visitar unha lápida funeraria de época romana que se atopa na fachada dunha casa fronte á igrexa de Santo Estevo. Unha vez ali, dispuxémonos unha vez máis a gravar o material para o noso documental. Nesta ocasión, tivemos a sorte de contar coa presenza de Santiago Ferrer, arqueólogo especialista na romanización de Galicia que se prestou a acompañarnos durante toda a xornada para explicarnos in situ as características artísticas, históricas e técnicas dos monumentos que íamos visitar. Despois de observar durante un rato a lápida, que moitos de nós viramos moitas veces pero sen saber exactamente de que se trataba, participamos nun xogo a proposta dos profesores, que consistía en intentar reproducir o texto de inscripción por escrito, organizados en grupos no menor tempo posible. Posteriormente, Santiago Ferrer explicounos o contido do texto en latín e a súa traducción ao galego, mentres nós íamos comprobando os acertos e os erros da nosa interpretación. Esta é unha das lápidas, unha lápida funeraria das máis importantes que hai en Galicia. Generalmente, nas lápidas funerarias o que aparece é o nome do difunto e prácticamente nada máis. É dicir, aquí está sepultado Isitus es, aquí está sepultado fulanito de tal. Pero este non, este é unha lápida funeraria na que relata todo o historial militar por o que pasou o soldado este. Ele chamase Lucio Pompeyo Reburro Fabro. Porque estudiaste o latín, sabedes que os nombres son o trianomes, que son prenomen, nomen, cognomen. E moitas veces ponenlle o que chaman o agnome, que realmente fai referencia pois á profesión que tiño ou a profesión do pai, ou, bueno, entendemos. Entonces, o prenomen era Lucio, o nomen é Pompeyo, e o prenomen é Reburro. E o agnomen é Fabro, que fai referencia a Fabro, pois a artesano, Fabri é un artesano. Picaría pedras aí. Non sabemos moi ben que se é artesano. Sí.
non sabemos que é. Pero bueno, non sabemos se a él, generalmente, fai referencia a Gnomen, fai referencia a él propiamente. Despois dícenos tamén a tribu, o povo. Dice que é da tribu Pontina. Unha tribu Pontina. Tribu Pontina. E despois dícenos de onde era. Dícenos que era do Castro de Calúbriga. Ves aí, Calubrigen. Ves? Do Castro de Calúbriga. E o Castro de Calúbriga estaba metido na Quívitas ou no pueblo dos Guigurros. Sabedes quenes son os Guigurros? Sabréis, non? Quen son? Somos nós. Somos os Guigurros, son os habitantes pré-romanos romanos que habitaban a comarca de Valdeorras. Así, puidemos saber quen era a persoa a quen se dedica e a relevancia deste monumento, posiblemente o máis importante de todos os restos romanos conservados na comarca. A continuación, dirixímonos camiñando cara a Petín, onde puidemos comprobar que algunhas pedras que formaron parte de construcións de época romana foron reutilizadas nas fachadas de algunhas casas, como un capitel ou o que semella ser o fragmento dunha ara. Isto corrobóranos unha vez máis a importancia da presenza dos romanos na zona. Aquí recolleunos o autobús para levarnos á igrexa románica de Santa María de Mones, unha parroquia de Petín. A igrexa, situada no terreo dun antigo castro, presenta na súa fachada sur unha pedra na que está gravado o que parece ser un xogo de mesa, probablemente da época romana. Non é esta a única pedra singular reutilizada para a construción dos muros da igrexa. Este lugar, ademais de ser interesante pola súa historia e arquitectura, ofrece unhas vistas moi pintorescas debido á súa situación estratéxica. Dende o alto dun cerro, entre viñedos, domina o val. Despois de visitar a igrexa de Santa María, dirixímonos á ponte da Cigarrosa, que comunica as vilas de Petín e a Rúa. Alí, Santiago Ferrer explicounos que esta era unha das pontes romanas que seguían o trazado da Vía Nova, que comunicaba as cidades de Braga e Astorga. Desde Braga, ali por as terras por Portugal, hasta a fronteira do Portela do Home, territorio español, ven ali por a baixa línea, métese por a línea, Maceda, Castro Caldela, Tribes. Por de Tribes, do río Vivei, ven aí por Larouco, todo por esa zona, e cruza a vía o río Sil nesta punta. Despois de varias reconstruccións, hoxe en día só se conservan as bases de época romana, que poucas veces se poden ver, debido a que permanecen case sempre ocultas baixo as augas do Sil. Dende a ponte tamén puidemos filmar unhas hermosas vistas da contorna. Detemos agora a mirada no lugar onde se cree que podería estar situada a Cigarrosa en época romana, xa que aquí comeza outra parte desta historia.
Mentres investigábamos sobre a presenza romana na nosa comarca, o nome dun grupo aparecíasenos constantemente. Escarbadores. Xa que tamén nós estábamos de algún xeito escarbando no pasado, pareceunos interesante saber máis sobre eles. Quen foran? Por que aparecían tantas veces mencionados? Que era o que facían? A primeira persoa coa que contactamos foi Aurelio Blanco Trincado, presidente do Instituto de Estudios Valdeorreses e gran coñecedor do pasado da comarca. Seguro que el podería dicirnos algo sobre aquelas persoas. Aquí, para que vexades que eran de distintas profesións e oficios, hai que temos este estuvo de conserxe no instituto de aquí do lado, como se chama, de Marta Guisela, Manolo. Este era un fontanero, este era un cura, este era un fotógrafo, o sea, aquí había de todo, como en boutique. Pero, ya digo, el mérito extraordinario que tuvieron estos hombres fue que hicieron todo, aunque la frase sea muy manida, por amor al arte, ni más ni menos. O encontro con Aurelio Trincado, que nos trouxo moitas fotos dos escarbadores, serviunos para ponerlles cara e nome a algúns dos membros daquel grupo. Joaquín Gurriarán, Ricardo Mosquera, Manuel Conde o Monfortino, Manuel Fernández Patea, Ramón Rodríguez Moncho, Joaquín González Ocuacuá, José Luis González Curís, Ángel Fernández Gelito, Miguel Ángel Esteves Serodio. Tamén podemos comprobar que a súa actividade desenvolvíase a maioría das veces nun ambiente lúdico e casi festivo. Eran un grupo de amigos traballando para coñecer a historia da súa terra e ao mesmo tempo divertíanse. Agora que xa sabíamos máis sobre eles, preguntámonos se poderíamos entrevistarnos con algunha daquelas persoas. Enterámonos de que, desgrazadamente, algúns xa faleceran hai anos. Finalmente, e despois de moito preguntar, conseguimos poñernos en contacto con dous antigos membros do grupo, Ángel Fernández e José Luis González Curís. Os dous aceptaron amablemente a nosa proposta de entrevistarnos no IES Logroño. O encontro tivo lugar na aula de latín. Aquela tarde soubemos de primeira man como eran aquelas excursións. Escoitamos anécdotas e lembranzas daqueles anos contadas polos seus protagonistas. Coa súa xenerosidade compartiron con nós multitude de fotos e de artigos de prensa que despois de tantos anos aínda conservan. Isto, a ver se te acordas con iso. Isto é en Prada. La de Prada venía muchísimo. No, se desperdigaron. Mira, los medios construyeron hay que pedirle cuentas al ayuntamiento. En una camioneta. Aquelas bellas fotos destilaban todo o traballo e toda a ilusión que aqueles homes puxeran da súa parte para desenterrar a nosa historia. A parte doutros moitos descubrimentos, faláronos sobre todo do que os fixo máis coñecidos, o mosaico da Cigarrosa. Levábamos meses oindo falar daquel mosaico, e lendo noticias sobre a súa aparición e a súa triste desaparición. Xa a finais do século XIX,
aparecera no mesmo lugar da Cigarrosa un mosaico de época romana. Membros da Comisión de Monumentos de Ourense deron conta do achado e fixeron unha primeira escavación. Segundo a súa descripción, tratábase dun mosaico con motivos mariños, unha especie de fondo de piscina ao que se descendía por 3 chantos. Así o reflectiron nun debuxo feito naquel momento. Ante a imposibilidade de trasladar o achado a algún museo, o propietario da viña na que aparecera, Manuel Arias, comprometeuse a preservalo para cando fose posible facelo. Polo que os veciños contan, cubriuno cunha caseta que o protexía da intemperie e alí os peixes da Cigarrosa agardaron por tempos mellores. O que fixeron foi quitar a caseta, esa que estaba medio derruída xa, e limpiar, claro. Debía ser 2 metros, 2 por 2 debían ser aproximadamente. Fixo unha pared e fixo unha caseta. Manuel González, veciño de Roblido, lembra que un amigo do seu pai lle contaba sobre a caseta de Manuel Arias e o mosaico que agochaba no seu interior. Fixo unha caseta, pero naquilo o señor morreu. E os de Roblido, os nenos cando viñan a ganado, pois o que fixeron foi romper a porta. En pedras, romperon a porta. E entonces viron o mosaico que había, que eles non sabían tampouco. E desde arriba, en pedras, a romper os peixes. Cando viña por aquí, era viña. Tanto abandonada xa, pero era viña, ainda tiña cepas e traballaban malamente. Eu sei que estaba máis ou menos polo medio da finca. Pero claro, a finca pasaba hasta para baixo daqueles árboles. A finca era grandica. Por eso que a mí me parece que o mosaico estaba sobre aqueles árboles por encima da carretera. A mí dixeron que derramara a carretera, pero tampouco non sei fijo. Porque de verse como era daquela, a verse como é agora. Antonio Quiroga, veciño da rúa e bo coñecedor do seu pasado romano, puxo aos escarbadores sobre a pista do mosaico. Antonio lembra que os veciños falaban duns misteriosos peixes na Cigarrosa. Pero lo que más influyó en mí fue eso, de que los viejos decían, si se mete usted por ese buraco, llega a un sitio en la Cigarrosa que hay cosas bonitas. Decían, hay peixiños, hai cousas moi bonitas. Despois de tantos anos, cando os escarbadores chegaron ali a caseta de Manuel Arias, convertérase nunha morea de pedras e silvas que moi poucas persoas relacionaban xa co vello mosaico. A cousa estuvo en que estuvo moitos anos abandonado. Porque o descubriron, fixo a caseta. Entonces a caseta foi cando a tiraron e cando derramaron todo eso. E depois, aí, nese hueco, estaba como un silvaral, como unha cousa destas, así, que eu pensei que non había nada debaixo. Consérvanse aínda fotos nas que se reflicte o gran esforzo que aqueles homes tiveron que realizar para dar como mosaico debaixo daquel gran montón de terra, maleza e pedras acumuladas ao longo dos anos. E tal, xa case de noite, espera, quedaba unha bolsa así grande, xa tiña media movida, cando levantei xa vi un delfín, un trozo, e justo, mira que aquí está, e bajaron todos, e 4 ou 5, 6 que estamos aí, e ya descubrimos un cacho e tal. Debémoslle á amabilidade de Antonio Quiroga e a súa familia o poder incluir esta grabación de época, na que se recolle o intenso traballo e a emoción do momento no que se estaba acabando de descubrir o mosaico. O excepcional interese do documento pensamos que compensa a pouca calidade das imaxes.
Cando por fin chegaron a ele e o lavaron coa auga dunha fonte que había ali cerca, o que se atoparon era realmente espectacular. O fotógrafo Ramón García, máis coñecido en Valdeorras como Ragar, inmortalizou coa súa máquina o mosaico e os escarbadores posando satisfeitos polo traballo que fixeron. Deste importante descubrimento fíxose eco a prensa da época e multitude de curiosos acudiron ao lugar para ver cos seus propios ollos o sensacional achado. Pero a alegría por un achado tan sensacional non duraría moito. Pouco tempo despois de saír á luz, o mosaico da cigarrosa desapareceu de novo. Os primeiros días despois de que os escarbadores rematasen o seu traballo, montouse un pequeno dispositivo da Garda Civil para custodialo. Pero a pouco tempo foi abandonado, e o mosaico foi desaparecendo anaco a anaco, ata que prácticamente non quedou nada dele. A parte do grupo máis estable, os escarbadores contaron a partir daquel momento con moita outra xente que os axudaba ocasionalmente. Chamounos a atención a presenza naquelas excursións de rapaces e rapazas moi novos. Un daqueles nenos que participaba nos traballos dos escarbadores resultou ser unha persoa moi familiar para o alumnado do Lauro Olmo, o noso conserxe Ángel. Hola Ángel, poderíamos falar contigo dos escarbadores? Por suposto, pasade. Eu recordo que teño dos escarbadores moi grato. Con eles iniciei a miña curiosidade e o meu interese na historia antigua e na arqueoloxía, como podedes ver na decoración da conserxería. Como coñeciste os escarbadores? Pois fai xa máis de 40 anos. O contacto que tuve con eles foi a través do instituto, cando estudiábamos o bacharelato, que estaba situado onde está ahora o colexio de primaria de Julio Gurriarán. Entón ali había un profesor de ciencias que era don Ricardo Mosquera e o conserxe do instituto que era Manuel Fernández, que chamábamos señor Manolo e que era máis conocido tamén por Manolo Patea. Eles son dous membros moi importantes do grupo dos escarbadores e creo que a través deles houve esa iniciativa de facer unha actividade extraescolar que se chamaba arqueoloxía. Naquelas acompañábamos tamén outros dous membros moi destacados do grupo dos escarbadores que eran don Joaquín González, que chamaban o Cuacuá, e o señor Moncho da Ferretería, que levaba algunha vez, bastantes veces, o seu fillo Xavier, que era un par de anos así máis novo que a nós. Outro daqueles nenos era Santiago Ferrer, autor de importantes traballos sobre a Vía Nova e a romanización de Valdeorras. Empecé con eles alá, a miña afición, eu creo que saliu de ali, porque a arqueoloxía aquí en Valdeorras non había daquela. Tuve a suerte de ter un profesor que era don Ricardo Mosquera. Naquela charla informal que mantivemos no Instituto da Rúa, Santiago fíxonos rir contándonos algunhas das súas lembranzas de neno aprendiz de arqueólogo no Castro de Valencia do Sil. Nos de Villamartín nos quedaba 2 kilómetros de Valencia, íbamos en bicicleta ao Douro. E estuvemos, pois, non sei, eu non me acordo moi ben, pero 2 ou 3 anos con eles, indo todos os fines de semana, a excavación, ali ao Castro. E, bueno, traballábamos pouco, porque chegábamos ali ás 10 da mañá, subías, había que subir unha costa empinada, unha subida de arriba e tal, mentre subías e tal, uníamos ali a excavar un pouco, e estábamos traballando como media hora. Ao cabo de media hora xa decía, venga, tomad el bocadillo. Tomábamos un bocadillo, tomábamos unha bota de viño e tal e cual, e de golpe a porrazo, venga, hai que marchar a comer para o barco.
O Castro de Valencia do Sil foi o lugar onde os escarbadores mantiveron a súa actividade durante máis tempo e de forma máis continuada. Os traballos neste lugar prolongáronse varios anos e alí aqueles afeccionados á arqueoloxía e á historia desenterraron os restos de construcións de época romana, ademais de varias moedas e abundantes fragmentos de cerámica. Mesmo conseguiron que a empresa Saltos do Sil lles fixese unha caseta ao estilo castrexo, na que gardaban o material e na que buscaban abrigo nos momentos de descanso. Con todas as pezas de Valencia do Sil, moitas outras atopadas noutros lugares e coazóns feitas por distintas persoas da zona, os escarbadores chegaron a cumprir o seu soño de abrir un pequeno museo no Barco de Valdeorras. Esta xente, claro, todo isto facía con un fin de que todas estas pezas que atoparon poderán ir a parar a un museo. Desa maneira, todo o mundo aquí podía en Valdeorras disfrutar de esos hallazgos que son parte da historia de Valdeorras. E conseguiron, non? Porque buscábamos algo claro, buscábamos el hacer un museo. Luis Enrique Rodríguez Coquixo, como moitos outros, lembra perfectamente aquel museo e tamén como as visitas que facía co seu pai despertaron o seu interese pola historia e a arqueoloxía. Aproveitando que quedáramos con el para que nos falase da explotación do ouro en Valdeorras, pedímoslle que nos ensinase o lugar no que estaba o Museo dos Escarbadores. Pues en este callejón donde se situaba el Museo de los Escarbadores. En los años 60 y 70, un grupo de aficionados, pues decía antes que los escarbadores aquí de la comarca, pues las cosas que iban encontrando en sus funciones arqueológicas las traían, las depositaban en una vivienda, una casita, que era una antigua vivienda, que estaba en esta calle, que se llama el Sagrado de este barrio, como se llama la plaza nueva que salió hacia detrás, y era un edificio que estaba situado pues un poquito más grande, y un arranque donde esta casa, pues, era una casa pequeñita donde había simplemente en el bajo había unas vitrinas con expuestos pues, algunos de las cosas que iban a encontrar, pues, desde monedas a anillos a piezas de orfebrería, de cerámica. Pero pasou que esa casa onde estaba ese museo, que era dun irmán do entón alcalde Curgrán, chegou un momento que lle fixeron unha oferta e vendeu-a. E dixeronlle que tiñan que deixar ese local e buscar outro por aí. Moitas das pezas que contiña dispersáronse con destinos diversos. Outras moitas foron depositadas en dependenzas do Concello do Barco, coa esperanza de ser de novo expostas algún día. Pero ese día non chegou nunca. Todos os achádegos que, bueno, a maioría deles, que tiñamos guardados nunha especie de museo dos escarbadores, que era un local ao lado da Iglesia Bella, pois desapareceron e quedaron moi poucas pezas do que todo o que había ali. Os escarbadores cos que falamos todavía hoxe amosan o seu malestar polo ocurrido cos froitos do seu esforzo. Hacer un museo que se llegó a hacer, que despois non sei quen llevó todo aquello. E lo outro todo onde está? Yo que sé, que lo llevó todo. Lo llevaron para la Casa de la Cultura, porque Verde Cultura y Agricultura. Que yo que non tenía la llave, porque aí non hai nada. Ese te lo garantizo que non tenía la llave. Durante os anos que estiveron activos, destacados membros da cultura galega amosaron interese polos seus traballos. Xesús Ferro Couselo, Xaquín Lorenzo, Xocas ou Fermín Bouza Brei, por mencionar só os máis coñecidos, achegáronse ás terras de Valdeorras para coñecer in situ o resultado daquelas escavacións. Pero os tempos e as circunstancias non estiveron á altura da ilusión e o empeño que puxeron os escarbadores. A desaparición do seu museo e a pouca implicación das institucións públicas influíron para que fosen abandonando as súas saídas e investigacións. A vella cabana na que gardaban as ferramentas perdeu a súa cuberta e foi ocupada pola vegetación. Aínda que moito traballo dos escarbadores desapareceu, a mecha da súa ilusión por desenterrar o noso pasado prendeu en moita xente que colaborou con eles.
Ao tempo que andábamos a procura do noso pasado romano, quixemos con este traballo renderlles unha pequena homenaxe a aqueles homes. Oxalá que o exemplo do seu esforzo desinteresado sirva para que o patrimonio arqueolóxico das terras de Valdeorras sexa valorado algún día como se merece. O Concello do Barco organizará en breve unha exposición con pezas recuperadas do antigo Museo dos Escarbadores. O arqueólogo Santiago Ferrer dirixirá os traballos de limpeza do castro de Valencia do Sil, que vai acometer o Concello de Vilamartín. No Museo Arqueolóxico de Ourense, pechado ao público dende 2002, permanecen os escasos restos dos distintos mosaicos atopados na zona. O xacemento da Cigarrosa foi destruído durante a construción da Nacional 120 en 1973. Os novos mosaicos atopados foron destrozados polas máquinas excavadoras. Mierda, ¿por qué me coge la sombra? Odio esto. Por ordenado? No, aquí no teléfono. Para que lle coincida. Hacer así 3. No, a ver, dejarte hacer la raya solo. Mierda, pero estoy grabando porque no te grabo. Mierda, que se estoy grabando. ¿Taburret? ¿Cómo se llama? Taburret, sí, lo sabemos. Pepa. María, por favor. Sofi, se llama Firulais, no mientas. ¿Firulais es un cafedero? Hombre, Toby. ¿Qué es? Tú llamas. Será un nome en latín. Me encanta la señora con el pan. Hola, Carmen. Ya que tú usas las grabaciones con solo el audio, pues te voy a declinar un poco. Ususu, musuyu, usususu, miusimus. No es foto, es vídeo, ¿eh? Limpio. Estuvo moito tempo limpio. Silvia, tens que gravar tamén o que nos diga Toña. Sí, o que pasa es que non me podo caer por ali abaixo. Non caes, Te llamo igual. ¡Aldara! ¡Aldara, sácate de ahí! Esa tampouco non é o mesmo. Esa Se ve como oscuro, mira, ven. No, acércate. ¿No ves que se ve como muy oscuro? Está en exposición menos 1,7.